Estás interesado en obter algún título de FP básica? Ven e infórmate no IES Val do Asma de Chantada sobre o título profesional básico de Servizos Administrativos ou de mantemento de vehículos. Se tes ou vas cumprir 15, 16 ou 17 anos no inicio do curso, se tes cursado terceiro de ESO ou excepcionalmente segundo de ESO, ou se és maior de idade e non tes título de FP nin de ESO, tamén podes acceder sempre que existan prazas libres. Infórmate e inscríbete na nova formación profesional básica na comarca a través do IES Val do Asma. O balance da tempada do Atlético Chantada non pode ser mellor. Co obxectivo da permanencia acadouse o ascenso despois duns meses de bo traballo. Xa falamos cunha peza fundamental deste fito, o adestrador Rigui. Agora toca ver que pensa a directiva e coñecer os seus plans. Este ano a verdad que foi todo un éxito, non contábamos estar onde estuvemos, o noso objetivo era a permanencia, e, bueno, sobre todo pasalo ben. Acompañaronos os bons resultados e os tropezos de algúns equipos de arriba, e, bueno, encontrámonos aos 4 últimos partidos de Liga, pois aí arriba, pelexando por o ascenso, e ao final acadámoslo o objetivo de ascender, que non contábamos con il. Directivo e xogador preguntado pola clave desta xeira, Diego apunta o traballo e a cohesión do grupo sen esquecer o adestrador. O segredo foi esforzo, moito traballo e, sobre todo, un bon grupo. Tivemos a sorte de ter un bon grupo, sobre todo moi bons amigos, e a verdade que gracias a eso foi a clave do éxito. Se non hai bon grupo, as cousas non salen ben. E, bueno, tivemos bastante sorte nese aspecto. O entrenador tamén foi un punto clave no tema do xogo e de varias cousas. Mais aló do aspecto deportivo, o Atlético lidará agora en primeira autonómica e compre deseñar a nova situación dende o punto de vista organizativo e económico. Bueno, o clube económicamente estamos aí, non sobra nin, bueno, tampouco nos falta, pero, bueno, ora a vindeira tempada, ao ascender, lóxicamente, o económico é máis alto, pero, bueno, andámonos movendo para intentar acadar eses cartos que nos farían falta para disputar a temporada, pero, bueno, aí andamos. Pero, bueno, que sí, que vamos probar este ano en primeira regional, porque había rumores de que non íbamos a ascender, que íbamos a renunciar, pero, nada, estamos convencidos de que ímolo intentar. Xa que chegamos hasta aquí, pois, disfrutar polo menos un ano. E estades atopando apoio, pois eso, do pobo, da xente, a nivel tanto económico como de outro tipo? Sí, a verdad que notase o mellor do primeiro ano que non se confiaba así moito en nós, porque, bueno, claro, foi un tema bastante complicado de facer outro equipo, habendo un xa no pobo, pero a verdad que tanto o Concello como os comercios do pobo e amigos nosos, familiares e todo están colaborando bastante. E, bueno, a clave tamén do éxito de ascender e ora xogar en primeira regional, pois foi gracias a eso tamén. E desde aquí por darlle as gracias a toda a xente que colaborou con nós. A finais de xullo, despois do trofeo de fútbol 7 que están a organizar, retomarán a campaña para sumar apoios e socios ao clube. E agora, bueno, é un momento de descanso para no ámbito deportivo un pouco, no remate da tempada, pero é traballo un pouco de deseño da vindeira tempada, non sei se vai haber novidades. A ver, en canto a descanso, pois sí, a verdad que tivemos un final de liga moi intenso, a Copa tamén foi un duro rival, que sempre nos toca contra Chantada Bella, un duro rival. E, bueno, a xente xa se notaba un pouco cansada de unha acumulación de partidos, pero, bueno, ahora tomámonos un descansiños, facemos o torneo para que a xente, se quere empezar outra vez, poda facer algo de deporte con perspectiva a pretempada en agosto, pero, bueno, en canto a reforzos, pois sí que temos algúns xogadores que o mellor reforzaríamos o equipo, pero, bueno, de momento ainda estamos a cosa bastante así no aire. Confirmada a continuidade de Rigui como adestrador e dunha plantilla prácticamente igual a desta tempada, si é probable a incorporación de caras novas aínda sen nome. A plantilla vai seguir prácticamente a mesma do ano pasado,
confiamos neles desde o primeiro ano e seguiremos facéndolo. E bueno, xa che digo, algún reforzo virá, pero bueno, hasta dentro de un mes ou así, pois tampouco sabemos moi ben a cousa. Vai ser a quinta tempada deste clube en competición e ademais subindo de nivel. Traballamos bastante, foi empezar de cero, xente que levaba moitos anos sin xogar ao fútbol e empezou outra vez a entrenar e a xogar. E bueno, xa che digo, gracias á colaboración do pobo, de amigos, familiares, das nosas mozas que están cansadas de nós xa, pero bueno, a verdad que ahora estamos aí nunha categoría bastante bonita e bueno, esperamos que o disfrutemos e sobre todo que nos manteñamos, que vai ser o noso objetivo. Lembren que este xoves 18 de xuño teñen convocada unha asamblea xeral na que se tratarán asuntos definitivos cara ao futuro. Serán ás 9 da noite no Hotel Gamallo.